se podemos estar cos móviles na mano. Por que os luns quedas hasta 6? Podemos quedar xogando a frente. Entón, se temos un menor, o mellor nos pode gustar moito. Na casa do museo, algo punqueiro que se vai inaugurar hoxe ás 4:30, está a Alba do Terzo de Nogueira. Comunicamos con Noel. Ahora, os días estamos aquí na casa do museo de arte punqueiro para montar unha exposición do concerto da zanfona. É grandes para todos, convidamos vos aquí. Ahora vamos a falar de Silvia. Vamos a asar unha tele cunha gallega! Un pintor! Eu coñezo un nesta corte, un tal Velázquez. Iríamos un cuadro da miña filla nunha cena social. Sí, majestades. Canto lles costa erguerse. Ai, Dios mío, que está bueno. Non me gusta modelo que me dixeron para este cadro. E se miramos o resultado... Nada de falta, doutor. Non lle estamos facendo nada. Só que queda, pero vexo perfectamente. Non lle fagas máis, que non cuidades. Bienvenidos al tercer episodio. No programa de hoxe vimos a mostrar en exclusiva as verdadeiras imaxes dos cadros máis famosos de todo o mundo. Ademais, contamos coa colaboración dun pintor famosísimo reconhecido por toda Europa que vai pintar en directo